con humor e profesionalidade. Vienen por aquí, usan nuestras cámaras. A 17ª promoción do Centro de Formación Audiovisual da Deputación celebrou este martes a súa graduación máis íntima coa benvida do presidente da institución provincial. O primeiro acto que fago aquí, con vos, porque o ano pasado non se puido facer, así que para mí é unha satisfacción compartir con vos este acto. Comezou coa proxección dunha escolma de traballos efectuados durante a súa formación, dende prácticas de iluminación a curtametraxes ou debates de televisión. 2 años de muchísimo trabajo, mucha constancia tanto por parte del alumnado como del profesorado. A pandemia obrigou a limitar o aforo e prescindir do acompañamento de familia e amizades, ás que se lle deu unha alternativa, facer o seguimento por streaming. Da súa realización e da organización do acto, ocupouse o alumnado de primeiro curso. De algo que estou moi contento desta escola son as prácticas reais que facemos, porque, como por exemplo, a graduación esta ou o evento do Lugo Negro, ao final son cousas que te poñen realmente no que é unha situación laboral real e ves as cousas que hai, os problemas que poden surgir, é o mellor xeito de aprender. As prácticas en escenarios reais, como as que estades facendo, como están facendo hoxe aquí, os compañeros que están transmitindo, os alumnos de primeiro, son precisamente unha das sinais de identidade do modelo de formación audiovisual que imparte a Deputación de Lugo. Unha formación pública e accesible a toda a mocidade con vocación polo audiovisual. Cada ano dedicamos, non decidimos, cada ano dedicamos máis de 1,5 millóns de euros ao funcionamento do Centro de Formación de Audiovisuais e, ao mesmo tempo, mantemos a matrícula gratuita, algo que non vemos como un gasto, neste caso, senón que o vemos como un investimento no presente, sobre todo no futuro da nosa provincia. Un futuro que ven con optimismo os titulados que, por parellas, recibiron hoxe cada un seu diploma. Aquí nos preparan moi ben, o sea, en mi opinión, e facemos moitos proxectos e diferentes trabajos e creo que cara ao futuro, para tener un trabajo estable, creo que todo irá ben. Tocoulles unha etapa difícil a que fixeron fronte tirando de creatividade, como demostraron na organización da gala. Non sabíamos hasta hace 3 semanas si podíamos hacer la graduación de los alumnos ni cómo la podíamos hacer, con qué medidas, porque esto va cambiando continuamente. Normalmente es una práctica que empezamos en el mes de marzo, antes de que se vayan de práctica los de segundo, para hacer unas fotos de la orla y tal, y entonces empezamos a preparar un poco la temática, cómo va a ser, los diferentes pues, vídeos, actuaciones que pueda haber en directo que otros años hicimos. Y este año, pues claro, nos vimos reducidos a, en el mes de junio, intentar organizar esta graduación. Docentes y alumnado fixeron equipo para conseguir chegar a final da etapa.